Pezas e trazos é o título dunha exposición moi especial que dende hoxe ata o día 9 se pode visitar na Sala Eisenman da Cidade da Cultura. Trátase de 32 obras que supoñen un exemplo de que a creación artística non entende de barreiras. Todas elas foron realizadas por persoas con discapacidade física ou intelectual grazas ao programa Enredarte. O proxecto Enredarte está deseñado co fin de que as persoas participantes pois vivan experiencias culturais que teñan unha incidencia positiva na súa aprendizaxe, que lles permita tamén desenvolver a curiosidade, a formación do gusto e o sentido pois tamén estético e crítico. Queríamos que este proxecto significase pois esforzo, que significase tamén traballo, pero que significase tamén ilusión, ter a ilusión de facer pois unha obra de arte, de traballar nun taller facendo pois unha obra de arte e fomentar as emocións e o disfrute da arte. Esta é unha escolma dos traballos presentados polos 244 participantes a través de distintas asociacións de varias zonas de Galicia.